Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis aquí a Sempre en Galicia, este programa do Patronato da Cultura Galega que conta cos auspicios da Xunta de Galicia este domingo 26 de xulio. Feliz día de Galicia a toda a nosa colectividade, que hoxe celebrámoslo con esa misa estupenda ás 12:30 aí na Catedral Metropolitana. Está comigo Ana. Que tal, Ana? Bos días. Hola, bos días. Bueno, estás preparada para a misa, verdad? Estou preparada, disfrutando un pouquiño porque o inverno está sendo bastante leve, que non hai moito frío, sí. Verdad? É verdad que sí, é moi ben, bo domingo para todos. Pero está moi claro, está moi ben isto. Amigos, xa lles dicía antes, feliz domingo, empezamos con música, o Día de Galicia. Celebrouse onte na nosa terra o Día da Patria Galega. Un día instituído polas Irmandades da Fala en 1919, pero o día 25 de xulio non é só unha data no calendario institucional, é unha celebración da alma que fusiona a devoción cristá co orgullo pola cultura e a lingua e tamén pola identidade galega. É un día en que a gaita soa con forza, despertando ecos que viaxan a través do tempo e dos mundos. Unha celebración que confirma que Galicia late con forza. Vivan, pois, amigos, esos abrazos que abrazan os seus lembranzas, ese legado que non se apaga xamais. García Márquez, que tiña unha boa galega, decía que a Galicia hai que ir indo, como van os peregrinos, como foron os emigrantes ou como retornan os indianos. Tamén Vicente Risco dicía que, dende o lugar máis pequeno do mundo, pode verse todo o universo. Solo hai que encher o corazón de emocións e sentirse dono da terra que levas dentro. Porque a Galicia hai que ir indo, como dicía este escritor García Márquez. Xornada de festa na nosa terra, amigos, que convida a unha ollada sobre o rumbo do noso país. Como decía Castelao, os soños primeiro e as ideas despois. Onte celebramos a Festa Maior dos Galegos, o Día de Galicia. Un acontecemento íntimo que conforma o cerne da nosa alma colectiva. Din moitos que Galicia foi un invento dos romanos,
salientando a pegada imperial frente a outras culturas tan naturales como a celta ou a sueva. Pero non é menos certo que sin a herdanza do cristianismo a nosa terra non se comprendería. O apóstolo Santiago levou a relixión aos confíns da terra. Chegou e quedou até hoxe como relixión para os crentes e como cultura para todos. A tradición galeguista sensible á nosa historia asumía a cultura cristiá como un dos alicerces da nosa personalidade colectiva, tanto nos versos de Rosalía, nas verbas eruditas de Otero Pedrallo ou de Filgueiras, mesmo en Castelao, dibuixante, ensayista, entre outros tantos. En eles latexa esa comunión entre galeguismo e religión, esa Galicia que fixo da súa lingua un refuxo, da súa cultura unha bandeira e da dignidade un camiño. Porque unha nación non vive só do pasado, vive de cada xeneración que decide non esquecer quen é. Vive en cada neno que aprende galego, en cada canción que nos nomea, en cada persoa que escolle facer país todos os días. Por iso hoxe domingo, os galegos que vivimos en Montevideo, na emigración galega aquí en Uruguai, celebramos a festa de Galicia na celebración de unha misa no noso idioma que terá lugar, como lles dicía ao principio, na Catedral Metropolitana, como señal inequívoca de que tamén na emigración Galicia está viva, leda e feliz de ser ela mesma, dona, ama e señora. Chove en Santiago, meu doce amor, camelia branca do ar, brilante brecida ao sol, brilante brecida ao sol. Chove en Santiago, na noite escura, ervas de prata e sono, cobre na valeira lúa, cobre na valeira lúa. Hoy a choiva pola rúa, gallo de pedra e cristal, olla no vento esvaído, soma e cinzado teu mar. Soma cinta do teu mar, Santiago lonxe do sol, agua da mañá na terga, trema no meu corazón.
Amigos, dende aquel 3 de setembro de 1950 que por primeira vez salía ao aire a voz de nosa terra, a voz galega, pasaron moitísimas cousas. Foron moitos os compañeiros que foron entendendo, sustituindo os seus fundadores, aqueles homes maravillosos. Entre eles podo recordar a Fernando Pereira, a Manolo Suárez, a Xerardo Álvarez, a Cristina Samuelle, a Lucita Corbillón, a Marisa Barrios, a Xixirei, a Pilar Pousa, tanta xente, vos e xenerosos que aquí puxeron o seu graniño de area para que a nosa audición salga todos os domingos con ese brilo que ten a música e a palabra da nosa terra. Un deses queridos compañeiros xa retornado á terra foi Xosé Castro Martínez, o noso querido Xosé Castro Martínez, que está en Corme. Vamos hasta Corme para saludalo. Moi bons días, Xosé. Bueno, parece ser que non temos contacto con él. Vamos entonces con esas novas, Ana. Mentres non temos contacto con él, vamos esta fin de semana de festa. A ver, como comentas isto? Pois, ademais da importante celebración do Día da Patria Galega ou Día Nacional de Galicia, así como a festa de Santiago Apóstolo, declarada de interese turístico internacional, pero hai moito máis, un fin de semana cheo de celebracións musicais e gastronómicas, como, por exemplo, a ver, imos nomear algunhas, a festa da Xouba en Rianxo, as festas do Apóstolo na aldea de Oburgo, en Culleredo, a festa do Carneiro ao Espeto, no municipio de Moraña, o Festival Intercéltico de Morrazo, no municipio pontevedrés de Moaña, as festas mariñeiras de Celerio, en Viveiro, en honor do Apóstolo, da Virxe do Carme e de Santa Ana, e que inclúe unha festa da empanada. Para non ser menos, Cerceda celebra a festa do Cochiño, e un dos postres máis emblemáticos da gastronomía ourensá, a bica, ten a súa festa en Tribes. Se falamos de música, en A Coruña temos o festival chamado Morriña Fest. En Sanxenxo, o Festival de Música Costa Feira, e mentres tanto o Vendaval Fest chega a Ribadeo. Así que mira ti, todo no mesmo fin de semana. Por último, como non lembrar, na noite do 24 de xullo, o tradicional e monumental espectáculo dos fogos do Apóstolo alumeando os ceos de Compostela. Todo un mesmo fin de semana. Todo. Vamos a seguir despois cas novas, porque sí, agora temos contacto con Xosé Castro. Que tal, Pepe? Bons días. Moi bons días. Bueno, queríamos neste mes de Galicia ter a túa palabra despois de tantos anos, casi 30 anos, non? Que este fuches de Montevideo. Más ou menos, sí. 30 anos. Unha familia moi... todo eles socios do Patronato da Cultura Galega. Túa nai, Ana, ti... En fin, toda unha familia que colaboraste sempre co Patronato da Cultura Galega. Como recordas aqueles tempos, José? Aqueles tempos foron maravillosos. Paciente, Carlos Busto, Manuel Meilán, que foi como si fuera toda a historia que teño desde entrar no patronato, a que chama para ir para ser directivo, dentro do directivo e logo que vaya a darse un para audición. Xa non hai aqueles, José, xa non hai aqueles discos de vinilo, cos microsurcos, con ese sonido máis orgánico, máis puro, pero despois pasaron os cassettes, despois viñeron os CDs, despois viñeron os pendrive, en fin, acordaste de toda aquela música que pasabas, non? Naqueles que había que buscar, daba un traballo bárbaro andar buscando as cancións dentro dun casé, non? Sí, tamén. Recordo que non xa non a eso, pero cando se grababa audición en disco pasta, xa non chegamos a él, xa grabamos en cinta de caseta verde. Claro que pero, sí. Me acordo... Dime. Sí, que parece que se corta un pouquiño, José. Eu fago memoria de recordar aqueles primeiros anos de unha cantante que veu a Montevideo, creo que a Casa de Galicia, que hoxe é famosa na televisión galega, Pili Pampín, e que veu o noso programa gracias a ti, non? Sí, Pili Pampín, a Casa de Galicia.
eu lle si Filipe Pampín está hoxe na televisión de Galicia. Bueno, córtanos un pouco. Xosé, nunca pensaches en volver a Montevideo? Bueno, sí, muchas veces pensei en votar, pero que sei eu, prácticamente familia teño primos, nada máis, toda a miña familia, despois de morrer miña irmá, Claro. aquí, así que, non sei, algún día, nunca digo que non vou, bueno, algún día teño pensado. Sí, claro que sí, Xosé, claro que sí. Dime unha cousa, que é da túa vida aí? A que te dedicas? Que fas? Bueno, eu agora xubileime, estuve traballando moito tempo na Coruña con a empresa de telecomunicaciones, Ajá. xubileime, ya que me xubilei vim a vivir a Corme, pobo donde aquí fago un pouco de cultura, fai 6 meses, 7 meses, vim a presidente da coral de do Mar de Corme, e bueno, ando a cultura como sempre. Estás ao tanto de todo o que sucede aquí en Uruguai, das noticias? Algo, non moito, estou de vez en cando. Bueno, pois, querido Xosé, que sabes que te apreciamos moito aquí sempre en Galicia, que o teu traballar foi moi positivo. Ainda me acordo cando viñas de Punta del Este para facer a grabación e volver a marchar para Punta del Este. Sí, no, volver a... Te acordas diso, non? Sí, grabamos a 7 da mañana, sí, ¿no? 7 da mañana, ir a grabar ali. Sí, me acordo que el Bueno, Xosé... Estaba reformando todo, ¿no? Sí, lo fue bastante. Para mí fue muy bonito, vamos. Después tenía que ir todos los sábados por la tarde, falar unha hora para mí antes de ir a grabar o para mí foi unha época moi bonita. Xosé, estaba con nós daquela cando estabas aí Pilar Pousa, non? Sí, cando empecé o primeiro día Pilar Pousa, sí, estaba así, Pilar e eu, éramos os tres que había, nada máis, xa non había marchado. Despois de que marchou Pilar, trouxemos a Marisa, te acordas de Marisa? Sí, claro. Despois de Marisa veu Cristina Samuel, creo. Sí, Cristina. No tempo que éramos cusca. Sí. Foi moito tempo. Quedache un recordo eterno, ¿no? Dese paso por sempre en Galicia. Sí, outro día cando me dixeron que se mandara unha foto, empecé a rebuscar na foto. A primeira verba que dixen eu non me acordei sempre foi Vieira de Plata. Cando tú facías tutorial, sí, eu decía Vieira de Plata e entregamos a Cristina Fernández. A Cristina Fernández. Foi no 86, xa pasaron anos. Claro que sí. Tua nai non vive, non, José? Non, miña nai morreu. Que muller traballadora no patronato. Que falta facía? Porque eu acórdome cando limpiaba pisos e facía todo por aquí no patronato. Sí. Bueno, sí. Unha muller moi traballadora. Toda a familia estaba desvinculada ao patronato, non? Sí, miña irmán, cando íamos aquelas queimadas con Fernando Lorenzo. Sí, como non. Sí. Bueno. Íamos aquí el grupo de las queimadas. E moitos anos. Xosé, como facías para recolectar a música? Como te movías dentro desa escasez, dentro desos discos de vinilo? Mira, me acordo cando me chamou Meilán, que me dixo, tes que ir para audición. Meilán, que fago unha audición, me dixo, tes que poñer a música. E tamén me dixo, a primeira música que tes que poñer despois de que sale a miña voz é unha muñeira para que a xente búsquenos a radio, que foi a gaita. Entón, claro, cando chegaba alguén de Galicia, cando chegaba alguén que traía un disco,
cassette, pois eu trataba de dille que a facer unha copia, e así desa maneira íbamos buscando que tiña sempre cassette. E así desa maneira deixábame cassette, algún cassette que conseguí. Aquelas mañanciñas tomando café no bar da esquina, ¿no? De Carve. De Carve, sí, ali na cántate entrevistas que viña de aquí, decía, entonces estábamos levándolo esta mañana, hacíamos madrugar porque no grabábamos. Claro. Grabábamos. Claro que sí. E despois levábamos unha hora máis a gravar. Sí, levábamos unha hora. Acórdate cando foi Galicia para o mundo? Ah, sí. Que tuvimos que gravar ali na televisión. Apenas si entrábamos, no o camarógrafo tamén. Sí. Y salíamos na esquina de Carve para veces para gravar. E a entrevista que tuve con don Manuel ¿cómo era? Fraga Iribarne, ¿no? Con Fraga Iribarne, sí, que levamos ali a radio. Sí. Aquel día fue impresionante, no se cabía en la radio. Ah, claro que sí, que todos los medios de comunicación. Sí, levamos a Fraga, sí. Aquel fue impresionante. Bueno, son recordos, ¿no? De esa etapa de sempre en Galicia, de esos anos, que ademais eran anos difíciles porque estaba a ditadura. Estaba aquela ditadura, sí. Era bravo facer radio daquela. Sí, pero bueno, como sempre salimos adiante. Claro que sí. Bueno, que quixéramos manter ese contacto contigo perenne, que ese cariño que sentimos por ti e por todo o que fixaches ti. Mándanos todo o que teñas sobre aqueles tempos, José, para que a historia hai que recordala, levala adiante e ademais defendela. Sí, teño algunha foto con moitas, pero bueno, cando se vou ir mandando. Bueno. Que xa sabes onde estou. Polo teléfono e chamas. Como está o tempo por Galicia, José? En este momento temos aquí en Corme hai 22 grados. Bueno. Máximo de 23. Temos unha temperatura moi bonita. Hai moito turista en Corme? Hai moito turista en Corme? Demasiado. Mira pa aí. Mira pa aí os pobiños pequenos. A Costa da Morte está chea de turistas, non? Está cheo de turismo. E máis nós que somos un pobo que, como digo eu, hai que ir. Claro. Entón está cheo de coche, non se pode andar por ruas. Bueno, acabamos de ter a festa do percebe. Ajá. 900 kilos de percebe se venderon. Que bárbaro. Todo pasado, sí. E non son nada baratos os percebes, non? Non, creo que iba sobre 30, 40 euros a... Que bárbaro. Sí, no, é un artículo de luxo. Sí. Bueno, pero Galicia ten outras comidas que non son tan caras, verdad? Home, claro que non. Onte a festa do porquín. Bueno, non se vou nombrar as festas, si xa sabes, hai festa por todos lados. Claro, sí. De outra cousa non per de comer. Ah, sí. Sobra. Esta de bueno, aquí hai de todo. Bueno, Xosé, non sei que dicirche, simplemente mandarche un abrazo de todo o que de todo o equipo novo que ti, claro, xa non conoceches, como dicía Ana, cando viñamos para aquí, a nosa compañeira Ana decíame, por un ano non cheguei a conocelo, verdad, Ana? Foi así, verdad? Sí. Mandamosche... Cando me dixo Ana Lorenzo, sí, pensei que era Ana todavía, que aquela que estaba no patronato. Non era. No, xa non é a mesma, non xa. Este veu despois, Ana empezou no 80 e pico, no 90, non? 99. No 99. E desde aquela non deixou de faltar un só domingo aquí. Tamén temos a Francis Queijo, outra que tampouco ti conoces. E máis, Maribel Calderón, en fin. Temos un equipiño que está traballando moito por a defensa do noso idioma. Alégrome que sigan defendendo o que tanto nós queremos e seguimos traballando, vamos. Claro que sí. Xosé, de alguna maneira, era o noso representante en esa zona da Costa da Morte, xa quedas nomeado. Cando haya algunha noticia, mándanosla. Vale, moi ben, non hai... Vale. Bueno, un abrazo grande. Igualmente para ti. E feliz día. Desa misa que se fai dous anos tuve que estar aí tamén. Misa.
Ah. 2 anos ali. Sí, recórdome, sí, que estaba o pai Aurelio, ¿no? E co pai Aurelio, certo? Non sei Ujú. se sabes algo del, non? Sí, está ben, pero Sí, está retirado, ¿no? está retirado. E un ano, o último ano que estuve eu, había co padre Aurelio, había un que había chegado unos días de Pontevedra, Ajá. non sei se te acordas. Sí, pero non sei, era un curiña novo, ¿no? Sí, veu para estar con Aurelio un tempo aquí, e xusto chegou para a misa e creo que os dous fixeron Sí. os dous, creo. Sí, me acordo, sí. Bueno, Xosé, un abrazo entonces grande. Vamos a poñer un tema de Xavier Díaz. Gústache, sí? Sí, claro que sí. Pois vamos a escoitar esta cantiga da montaña. Vale. Ao pasar pola tua porta levo presa e vou correndo, porque non digan teus pais que de amor este pretendo. Ao pasar pola tua porta levo presa e vou correndo. Dende aquí te estou mirando cara a cara, frente a frente, e non chego do dicir o que o meu corazón sente. Dende aquí te estou mirando cara a cara, frente a frente. Neste lugarín pequeno, amores hei de encontrar, ou no pico, ou no fondo, ou no medio do lugar. Neste lugarín pequeno, amores hei de encontrar. Pola lúa, saudades, polas estrelas do céu, memorias que te regale. Polo sol mandoche cartas, pola lúa, saudades.
Bueno, falaba antes Xosé Castro das festas que se fan por todo Galicia, pero tamén lo comentaba Ana nestas novas de Galicia fin de semana. E aínda non nomeamos todas, Aínda pero non nomeamos todas. Para que vexades. Escoita, Ana, pero que pasa en Teo? Pois a empresa Excavacións Midón pretende instalar na zona de Cacheiras, en Teo, unha planta de tratamento de residuos de obra, pero os veciños non están de acordo coa instalación da planta e pretenden que a Xunta frene a súa instalación. Entón, fixeron unha marcha para informar acerca das irregularidades que detectaron. A súa mensaxe é: a defensa das nosas aldeas continúa. Seguiremos vixiantes e denunciando calquera irregularidade e mobilizándonos sempre que sexa necesario para protexer o noso patrimonio, a nosa contorna e o futuro das xeracións vindeiras. Hai un personaxe no equipo de fútbol de España moi querido, moi respetado, moi simpático, que é Borja Iglesias, non? O único galego da selección española. A ver, contame. Borja Iglesias. Pois mira, o edil non adscrito Gonzalo Muiños propuxo que se lle concedera ao futbolista compostelán Borja Iglesias a medalla de ouro da cidade ao mérito deportivo. Merecio. Borja Iglesias é o primeiro galego en gañar a Copa do Mundo, pero, ademais do seu mérito deportivo, a proposta quere recoñecer os seus valores e o seu compromiso social. Durante o Mundial, Borja Iglesias aproveitou a súa visibilidade pública para falar contra a homofobia, denunciar as injustizas sociais e criticar os altos prezos que tiñan as entradas para a final do Mundial, mostrando que para el o deporte pode ser un instrumento para contribuir a unha sociedade máis xusta e igualitaria. Que falta fan estas xentes, estes personaxes, xente xoven, así que, ademais da súa faceta futbolística, ten outro lado máis social que un pouquiño o que fundamenta esta solicitude dos alcaldes, que non é só este, hai polo menos 3 máis que están solicitando o mesmo. Bueno, estamos no mes de Galicia, no mes de Santiago, no día da patria galega. Que pasa co camiño? Pois mira, hai unha discusión dende hai un tempo instalada na sociedade. Polo camiño de Santiago chega unha media de 1.500 peregrinos cada día a Compostela, desde todas partes do mundo. Hainos de todo tipo, os que fan as cousas ben e os que cometen os actos pouco aceptables desde o punto de vista cívico. Como, por exemplo... Ponerse a cantar. Exacto, a altas horas da madrugada pola Rúa de San Pedro, que os veciños din que non poden descansar, ou acampar na propia praza do Obradoiro. Isto xerou un malestar dentro dos veciños de Santiago que rexeitan aos visitantes. Pero que teñen que dicir os peregrinos desta actitude dos composteláns? A maioría descoñece este inapropiado comportamento e opinan que se podería dar máis información ao longo do camiño. Quizáis sexan os menos os que se comportan de xeito inapropiado, pero son os que sobresaen. O vindeiro ano é Xacobeo. Algo haberá que pensar. Pero parece ben eso, de dar información antes de entrar na cidade. Eles din, por exemplo, que aínda que parece unha cousa obvia, non o é para moitos o que non poden cantar a altas horas da madrugada, porque, bueno, ás veces non pensan que hai veciños dormindo, porque eles chegan emocionados, están gozando do seu paseo, pero, bueno... os veciños teñen que descansar. De algún xeito hai que compatibilizar tamén o dereito dos veciños e tamén deixar que a xente que chega a Santiago, que os peregrinos podan tamén estar ben, pero bueno. Falabas tamén de Rúa de San Pedro, que son calles moi estreitiñas, entonces aí o ruido síntese máis. É dicir, cando hai unha calle, unha rambla, unha alameda, unha cousa de aí chega menos. E logo hai outras cousas que xa son vandalismos, non? Como pintar nas pedras da Praza do Obradoiro, eso xa é vandalismo. Claro que sí. Bueno, o mismo no piso do piso do Obradoiro, que podes moito, aquí estuvo fulanita de tal. Esas cousas non poden suceder en unha ciudad que ten 1000 e pico de anos. No, pero aparte o patrimonio da humanidade, é o patrimonio da humanidade. E que moita xente quere poñer ali que estiven eu aquí, a ver.
Bueno, moi ben. Pero ti non firmaches nada, non? A ver. Alabado sea Dios. Bueno, vamos a este tema musical, alegramos un pouquiño. Santiago de Compostela. Santiago de Compostela, moi mollado tes que estar. Santiago de Compostela, por un lado te los har, por otro osarela, por otro osarela. Ay el elo, ay el aló, fun por los rueiros, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non sei a fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Fun por los rueiros, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non sei a fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Desde o lermas do rueiro, serpentea máis no río, desde o lermas do rueiro, tamén vou serpenteando, tras de un amor verdadeiro, tras de un amor verdadeiro. Ai el elo, ai el aló, fun polo rueiro, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non sei a fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Fun polo rueiro, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non sei a fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Nunha noite de trevón, pasei a ponte do Carmen, nunha noite de trevón, entrache o río Iba, que me mollei os calzóns, que me mollei os calzóns. Ai el elo, ai el aló, fun polo rueiro, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non sei a fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Fun polo rueiro, fun por Figueiriñas, fun en o camiño unha moza topei, non sei a fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Bueno, amigos, vamos cas novas da nosa colectividade, Ana. Quero, antes de nada, mandar un saudiño a quen nos escoita desde Ribadeo, aí nesa estupenda villa de Galicia. Pablo Fernández, autor do libro El Viejo Pancho. Pablo Rodríguez. Pablo Rodríguez, eso é, autor de ese estupendo, fermosísimo libro biográfico sobre el Viejo Pancho. Bueno, pois, Pablo, un saludo cariñoso dende Montevideo para ti. Que máis temos, Ana? Bueno, temos o ciclo de cine Mestre Mateo, que xa comezou o mércores pasado e que vai seguir todos os mércores ás 6 da tarde ata o 9 de setembro. Así que todos os mércores ás 18 horas temos algunha dos filmes, das películas finalistas do Mestre Mateo, que serán exhibidas entón nos cines Alfa Beta en Pocitos, na rúa Miguel Barreiro 32-31, para os socios das institucións galegas. A entrada é gratuita sempre que se anoten, teñen que inscribirse na institución. Anotándose, a entrada é gratis. Son películas galegas que están subtituladas en castelán, de maneira que pode ir todos os que queiran. O próximo mércores a película será O son da nova regueifa. É unha película documental sobre xustamente a regueifa, sí, sobre a evolución desta tipo de música. Entón, continuará todos os mércores ata o 9 de setembro. Bueno, en canto ao patronato, onte tamén celebramos o Día de Galicia. Onte celebramos o día, o 25 de xullo, o Día da Patria Galega, no patronato, cunha charla que estivo a cargo de Enrique Conde Blanco e que foi unha preciosa charla, moi boa, moi interesante, ben feita, de maneira que a xente, moitísima xente tamén estivo presente. Compartimos logo unha queimada e tivemos tamén a participación do coro social cantando en pé, o coro que dirixe Paco Antelo,
e tamén o grupo de danza e percusión do patronato que dirixe Lorena Beco. Así que foi unha preciosa celebración entre amigos no patronato do Día Nacional de Galicia. Déixame aclarar, déixame saludar a Enrique Conde Blanco, que onte cumpliu 75 anos. Onte o cumpleaños. Felicidades entonces, Enrique, e bueno, o noso cariño. Non puden acompañarte en ese ágape que celebraches por os teus 75 anos por motivos que ti sabes. Pero o meu corazón estuvo con vos, contigo e máis con Beatriz, a túa muller, bueno, outra participación onte tivemos moita cousa. Outra participación foi a do grupo de contacontos do patronato na librería Libros de la Arena. Como en estuvo? Estivo moi ben, as nosas compañeiras era un ciclo chámase Ciclo Cultural de Inverno, que abarcaba moitas outras actividades, pero o grupo de contacontos participou ali con contos das nosas compañeiras que estiveron moi ben, e que é un traballo interesante porque o sair do patronato para fora do patronato, amosar as cosas que se fan no patronato, levar a cultura fora. Levala fora, así que, bueno, parabéns para estas compañeiras de contacontos que participaron nesta actividade de Libros de la Arena. E como a xente como recibiu eso? Ben, si, sempre, mira, non é a primeira vez que contacontos vai a unha librería, e sempre é unha actividade moi íntima, moi ben acollida, sí. Logo, bueno, hoxe temos ás 12:30 a misa en galego na catedral, unha misa que máis alá do aspecto religioso que pode ter para os crentes, tamén ten digamos que a súa o sea, un motivo inicial foi a reivindicación do uso da lingua galega en todos os ámbitos. Certo. Así que ten tamén outra vertente que xustifica que todos participemos nesta misa. Será na catedral ás 12:30, así que pouco despois de rematar a misa, ali nos atopamos na catedral con todos os que estades oindo a nosa audición hoxe. Pois ala galegos, todos os galegos ali en esa misa en galego na catedral metropolitana. Ás 12:30. E que nos espera? E bueno, xa imos adiantando que o día 8 de agosto temos unha xornada de encontro social con chocolate e bingo no patronato. Así que poden ir chamando por teléfono a Andrea, todos aqueles que queiran participar o día 8 de agosto, bingo e chocolate. Hai unha presentación dun libro tamén, sí, ¿no? De Alicia Millos, que é socia dunha moi querida filla, dunha moi querida socia do patronato que xa faleceu, e vai presentar o seu libro o día 11, xa falaremos disto máis adiante. A ver se podemos traerla aquí tamén a radio para falar del libro, para falar dese libro e do porqué dese libro, que seguramente dá de ter algo que ver con ese emoción, con ese cariño que ten hacia Galicia. Ana, que máis? Vamos a música? Vamos a música, que xa tivemos moitas novas por agora. Pois vamos a escoitar a Lucía Pérez. Cando mirei para os prados, axiña da miña aldea, enchime de aquel vento que era da miña terra. E foi o chegarme adentro cando acordei que era o que me dera a vida e tiña que devolver ya. Xa non teño moito tempo de deixala como era, verde cheiña de rosas mesturada con folerpas. Soa quedou sen axuda, sen que ninguén a quixera. Chorou, berrou, dimoela, esta bella e con enrugas.
primeiro en fuxir, deixando que aquela terra recollera a lluvia e sol e noites de lúa chea. Xa non teño moito tempo de deixala como era, verde cheiña de rosas mesturada con folerpas. Soia quedo sen axuda, sen que ninguén a quixera. Chorou, berrou, dimo ela, esta bella e con enrugas. Parei o tempo de noite, eu quería na máis vela, e sementala de vaguas pra despois volver eu nela. Xa non teño moito tempo de deixala como era, verde cheiña de rosas mesturada con folerpas. Soia quedo sen axuda, sen que ninguén a quixera. Chorou, berrou, dimo ela, esta bella e con enrugas. La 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 Amigos, no noso corruncho cultural de hoxe non podía faltar un recordo hacia a cidade de Santiago, a capital de Galicia, que bueno, estos días goza dun lume especial, verdad? Para que un lugar se converta nun centro de peregrinación fai falta unha historia ben consolidada. A historia de Compostela non se entende sin a historia do apóstolo Santiago e a súa tumba. Segundo a tradición xacobea, logo que Santiago o Maior fora decapitado en Xerusalén por orde de Herodes Agripa no ano 44, como Santiago tiña predicado na Galaecia, os seus discípulos Teodoro e Atanasio decidiron enterralo ali. Viaxaron cos seus restos polo Mediterráneo e logo polo Atlántico nunha barca de pedra. Chegaron así ata a ría de Arousa e remontaron o río Ulla ata entrar en Iria Flavia, hoxe Padrón. Por certo, que o nome de Padrón ven de Pedrón, que significa pedra. Ao chegar a Iria Flavia, os discípulos amarraron a barca. Esa zona era gobernada pola poderosa raíña Lupa. Teodoro e Atanasio pedíronlle permiso para enterrar a Santiago nesa terra, pero a raíña Lupa tentou desfacerse deles, enviándoos ata o Pico Sacro a buscar uns bois, disque para trasladar os restos do apóstolo. Pero eran en realidad uns toros bravos? Cando Lupa veu aos toros bravos mansamente tirando do carro, converteuse ao cristianismo e permitiu que o enterrasen no bosque Libredón, hoxe Compostela. Moito tempo despois, no século IX, un ermitaño chamado Pallo, que vivía por ali, viu unhas luces moi brillantes no ceo, nun campo veciño, e foi avisar a Teodoro, que era o obispo de Iria Flavia. O bispo Teodomiro avisa ao rei Alfonso II e descobren ali o lugar do enterramento do apóstolo que xacía xunto aos discípulos Teodoro e Atanasio. É sinalado o ano 813 como data do achado. O rei Alfonso II, convencido de que o achado era auténtico, apoia a construción dun santuario e un monasterio. Mais adiante, construíuse en riba deste outro templo o que foi a catedral. Temos que pensar
que o descubrimento sucedeu nun momento histórico especial, o século IX, que era a época da Reconquista, polo que o achado dos restos do apóstolo significou un pulo importante para o exército cristián. Empezou a correrse a voz dun achado milagroso e deu comezo a historia de Compostela e da peregrinación no Camiño de Santiago. Hoxe en día, a tumba coas reliquias de Santiago, Teodoro e Atanasio están baixo o altar maior, nunha urna de prata, na cripta da catedral. Cholima, nosa cholima, tan amarela no monte, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Flor de toxo, flor da galeguidade, as raíces son hai alma, a chorima saudade, a chorima saudade. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Arcen desos toxales, non te quixeches na casa, ergueita brava e ceibe, como os galegos de raza, como os galegos de raza. Somente a nosa terra abona túa semente, chorima ti si es nosa. Amigos, foi todo por hoxe aquí en CX12 Radio Oriental. Volvemos o domingo ás 9 da mañán, pero antes vamos a recordar a Ana a misa, ¿no? Que queremos atopar a todos alí ás 12:30 na Catedral para a misa en galego. Bueno, vamos a agradecer a Carlos Condeza que co apoio técnico de sempre en Galicia. Hasta o domingo que ven, amigos. Hasta o domingo. Los de hoxe, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.